horizonte de 1948, por lo tanto, a una visión muy mecánica de la realidad, muy dependiente de esa base económica, y en segundo lugar, una filosofía de la historia, a veces muy pretenciosa, como vamos a ver, la ideología alemana, que luego se traduce en el manifesto comunista, que se veía explicar la historia de todos los tiempos, los diferentes modos de producción, feudal, capitalista, y finalmente comunista. La base que está detrás es que esto fue inevitable a la revolución, y la revolución es inevitable porque o que es inevitable a su vez es el colapso del capitalismo. La crisis es inevitable. En esta perspectiva, en este modelo simplificado de dos clases, interésame centrarme en un punto segundo. O proletariado aparece como clase directamente fundada en las relaciones de producción. ¿Cuáles son las características de este proletariado? Paso a enumerar algunas de las fundamentales para darnos cuenta de esto que estoy subrayando como posición del primer paradigma productivista de Marx. Primero, o proletariado es la mayoría de la sociedad. Los que no son proletarios, hay un proceso de proletarización, por ejemplo, de pequeña burguesía, de capas medias, que irán desembocando y cayendo en un estatus de proletario, es decir, de asalariado que tiene que vender a su fuerza de trabajo los consumidores, los medios de producción. Segundo, o proletariado es explotado, un sistema, un sistema capitalista que se basa precisamente en la explotación. ¿Qué es esto? Es decir, que por detrás de la superficie de las cosas, donde vemos mercadorías, los escaparates, o que tenemos detrás de esas mercadorías y trabajo humano cristalizado. Si pasamos a la esfera de circulación, donde hay equivalentes, donde somos libres, iguales, como compradores y vendedores, no fondo, una dimensión de la producción, o que tenemos en una sociedad fundamentalmente dividida en clases entre aquellos que tienen apropiados medios de producción y aquellos que tienen, por llamarlos propietarios, únicamente que vender a su nueva fuerza de trabajo. A esta explotación se engane que a condición de proletario, por lo tanto, genera homogeneidad. Tercera característica, homogeneidad interna de esos intereses que son intereses de clase. Predominio y homogeneidad de los intereses de clase. Cuatro, por arriba, no modelo del capitalismo industrial, a fábrica sirve de lugar de concentración de trabajo, porque lo proletariado no somente tiene esas mismas condiciones, es homogéneo, tiene los mismos intereses, sino que vive conjuntamente en espacios de trabajo donde es explotado territorial, geográfico, especialmente en la fábrica. Quinto, los proletarios no tienen patria, hay identidad de clase, la identidad mayor que subsume, elimina todas las demás. De ahí esa expresión de carencia de patria, fátima, caen fátima, ninguna patria. Seis, tal es su condición de oprimidos y explotados que los proletarios sí no tienen nada que perder agas a sus cadenas. Es decir, nada tienen que perder. La movilización es automática porque realmente ¿qué van a perder? Sí, no tienen nada. Na súa situación de explotación miserenta, a único horizonte posible é a revolución. Por tanto, non teñen nada que ver. Finalmente, séptima tese desta época, o proletariado é a única clase revolucionaria. Representa a toda a sociedade, a inmensa maioría, pero ademais é a última clase de todas, a que pecha detrás del non venco, detrás da nobleza viña burguesía, detrás da burguesía o proletariado. É bueno, clase que está en condiciones de rematar de esta manera, no sé si, una especie de final de la historia. Observad en el esquema que la idea básica es la clase se constituye en las relaciones de producción, esa clase, en el caso del proletariado, sobre la base de los intereses compartidos, una clase universal con todas esas características que le otorgan esa identidad colectiva. Esa identidad colectiva entra en política, por así decirlo, mediante la lucha de clases. Tercera fase, digamos así, podemos llamar, un lenguaje que más gustaba, hegeliana, de clase en sí,
clase nas relacións de producción, os mesmos intereses, a clase para sí, clase organizada, mobilizada na loita de clases. Esa organización, Partido Comunista, é tan evidente, é tan lineal, que Marx refírese constantemente a ela como a expresión real. Tedes aí no gráfico, como movimento real. É a realidade mesma, é dicir, non é un deseño político, é que a realidade mesma se impón. As relacións de producción levan a esa realidade a constituirse en clase, e esa clase en loita. E finalmente esa clase en loita, cuarto, dá lugar ao estado de clase. Aquí temos outra tese fundamental que quixera reparar. Non somente na clase preexistente nas relacións de producción e a política como dimensión puramente expresiva desa identidade de clase, senón que o Estado é un instrumento, a concepción instrumentalista do Estado. E esta concepción, reflexada en frases como o Estado actual e o Comité de Negocios da Burguesía, a propia idea de dictadura do proletariado, o seu propio modo de governo, a súa dictadura, implica tres teses que logo serán problemáticas para o propio Marx na súa evolución. Primeira tese sobre o Estado: o instrumentalismo de clase presupón que a clase xa está constituída, que a clase é unitaria, é dicir, que hai uns intereses claros, patentes, de clase. Manilla que temos uns intereses, unha clase preconstituída que ten xa os seus intereses e o Estado é o instrumento para realizarlos. Pero non necesitamos esta primeira parte. A concepción instrumentalista quere decir que xa están claros cais son os intereses de clase, sexa quer da burguesía, quer do proletariado, no caso de todo o proletariado. Segunda tese implícita no Estado instrumentalista: o Estado é unha maquinaria elemental. É unha maquinaria que realiza, transmite, impón os intereses de clase. Entendemos que os intereses de clase xa están dados e o Estado é unha instancia de parte que trata de realizar, pero elementalmente, sin ningún tipo de contradicción, sin mediación ninguna, o que chamaríamos intermediación de intereses, sin construir unha vontade política por medios específicos. É unha maquinaria simple e elemental, que se pode definir como comité de negocios da burguesía. E se hai un comité de negocios da burguesía, no seu día verá un comité de negocios do proletariado, tal xeito que os intereses se impoñan directamente a través dunha maquinaria elemental, mesmo tan elemental que a veces parece que casi sobra. Carece de complexidade. Segundo elemento, por lo tanto, falta de complexidade. De complexidade, por exemplo, de que políticas públicas son distintas para conseguir o mesmo fin, de que pode haber contradiccións de intereses varios, de que hai estrategias e diferentes posibilidades. Todo iso obviase neste modelo instrumental. Tercera e última tese vinculada ao Estado instrumental é precisamente que este Estado só traslada intereses de clase dominante, quere decir que non toma en consideración en ningún momento os intereses das clases subordinadas. É dicir, non hai o problema de legitimación. É como se fora o despotismo así. Non hai que ter en consideración en ningún momento os intereses das clases subordinadas. Recoller algún interés, facer alguna concesión. Observemos as tres teses tan problemáticas que subxacen esta aparente idea clara de la dictadura do proletariado e do instrumentalismo de clase. Ollo, o problema aquí non é que se poda defender a neutralidade do Estado. Cousa é negar a neutralidade do Estado, máis teimará toda a súa vida con razón, e outra cousa é entender que esa non neutralidade se prolonga na tese do instrumentalismo. Outro problema desta concepción que temos aquí nestes 4 elementos que veño de comentar ten que ver ca súa crítica ao socialismo utópico. Para él, dedica páxinas e páxinas a miseria da filosofía, ideoloxía alemana, a vapulear unha beza e unha ironía, unha causticidade extraordinaria aos socialistas utópicos. Certamente, pois eran bastante elementales as súas análises, pero non tan elementales.
esa idea de que, según Marx, a solución a un problema só é posible cando o problema se presenta totalmente desenvolvido, e que, por lo tanto, a revolución depende, diríamos así, da ilustración, do coñecemento. No momento en que os traballadores coñezan o mecanismo da explotación, isto se vai traducir precisamente en que verán que os seus intereses están digamos, está en ser explotados, en ser dominados por outra clase, por a burguesía, e, por lo tanto, se vai traducir na revolución. Diríamos, para a revolución chegan, e para a movilización política chegan, da volta, cas condicións de conhecimento, cas condicións epistemolóxicas, diríamos así. Coñecer a realidade na súa profundidade de explotación é suficiente para a movilización. E claro, os efectos utópicos o que plantexaban era, pois, aquilo que se ríe, unha utopía, un mundo alternativo para ser implantado como, diríamos, un lugar pensado, un utopos, fora de, do mundo e de calquer lugar para pensar e criticar o presente desde unha alternativa. Mas, neste mesmo movimento, un, prescinde de dar detalles sobre a sociedade do futuro, cosa que San Simón, Fourier, todos esforzaban en proporcionar pues, algúns elementos, falansterios, comunidades, a diverso tipo. El non prescinde de calquera utopía e entende que o coñecemento que dedica a súa inteira vida, non é abogado, é suficiente, son condicións epistemolóxicas. Por eso, o comunismo é o movimento real, depende da realidade, existe unha e outra vez. Se trata dun movimento real, é dicir, non un movimento utópico de plantexar unha alternativa senón coñecer o movimento real. Con isto que estamos desbotando, pois desbota as condicións de movilización que teñen que ver ca motivación. Chega o coñecemento, o coñecemento moviliza políticamente. Non fan falta denuncias morais de injusticia, non fai falta un vocabulario e un discurso da injustiza, da crítica moral. Podemos prescindir precisamente de esa denuncia que motiva a xente a erguerse, a rebelarse e a movilizarse. É suficiente co coñecemento, Marx é tan ilustrado que entende que o puro coñecemento exquisito para dar lugar a que xente perciba as contradiccións, que sepa que iso vai conducir ao derrumbe do capitalismo e mesmo iso vai conducir á movilización do proletariado coa proletariado, é dicir, na súa condición de clase prevalecendo esa identidade sobre calquera outra. E aparte de iso, o segundo problema que se nos plantexa é que se desbota tamén o pluralismo. Hai un movimento, un partido, se insiste permanentemente a constitución do proletariado en clase, ou seja, o partido, e partido único. Non hai pluralismo político, non hai diversas maneiras de defender os intereses do proletariado. Ao entender que o coñecemento é claro, conciso, que nos conduce cara adiante con total nitidez a vida conta da análise das relacións de producción, non somente se descuidan as condicións de motivación morais e éticas de denuncia que levan a xente a movilizarse pola injusticia, senón tamén que se desbota o pluralismo, porque hai unha vía única na que non hai máis que discutir que decía, decía, é unha análise que fala por si mesmo. El, que a diferencia do socialismo utópico, ten unha análise das contradicións internas do capitalismo, síntese superior, así va plena a todos os socialistas utópicos, con moita razón, pero esquece estas dúas dimensións. A dimensión da crítica moral, a dimensión pluralista da posibilidade de alternativas distintas. Hai máis que unha opción, unha política, un partido. Nesta perspectiva, como vemos, a análise topa con dúas cousas. Topa, primeiro, co fracaso das revolucións, ante todo o 48, e, en segundo lugar, ca propia evolución da obra de Marx, que vai subliñando crecentemente, desenvolvendo ideas que xa se conteñen na cuestión xudea, por exemplo, nos escritos anteriores, na crítica da filosofía do Estado de Hegel, na crítica da filosofía do Dereito de Hegel, na que analiza e logo ampliará no Capital, na que hai unha característica fundamental do capitalismo, que o capitalismo, a diferencia do feudalismo,
o Estado non é unha relación de producción, que non hai coacción extraeconómica, que a explotación se produce nas relacións de producción, non no nivel político. Non quero dicir que o nivel político non sexa neutral, que non importe para nada esa visión dos cidadáns libres e iguais, senón que a verdade está situada na división de producción, pero eso, a diferencia do feudalismo, nos dimarxa a execución xudea, deixe que o Estado non sexa si mesmo unha relación de producción. Aquí nace a autonomía do político. Como dar cuenta disto? Esta reflexión fundamental. A distinción entre circulación e producción. A autonomía do político que nace precisamente de que non constitúe por vez primeira unha relación de ser, digamos, como hai, por decirlo así, temos unha coacción extraeconómica. Hai unha coacción económica que nace da explotación da plusvalía nese suposto intercambio de iguais que é o fondo e está determinado polas cadeas sociais. Nesta perspectiva, nestes problemas que vai atopando, pois comeza unha revisión, o fío, claro está, dos acontecimentos que mencionei antes. Non somente a evolución da súa obra intelectualmente, sino tamén das desfeitas e derrotas políticas que ten no momento. Son dos elementos que se entrecruzan e fan mudar crecentemente pois, a perspectiva de Marx, pasando ao modelo segundo, ao modelo que non é paradigma non sustancialista da loita de clases. Paradigma da loita de clases. Ben entendido que, no manifesto comunista xa se avistan algúns de la ideoloxía alemana, e para os escritos políticos, no manifesto comunista se avistan xa algúns destes elementos, pero están en minoría, claramente frente ao paradigma productivista, e que mesmo nos escritos políticos o paradigma dominante vai ser o que vemos agora, pero de cando en vez agroma o bello paradigma productivista que chama atención sobre as relacións de producción, sobre a madurez dos acontecimentos, esta revolución é precipitada, isto ainda non está maduro porque as condicións económicas, de tal maneira que estamos reducindo sempre a esas condicións do imanentismo teleolóxico, ainda non é o tempo, nos estamos precipitando, a comuna, nos estamos precipitando.